A orixe do proxecto de facer unha exposición sobre a lingua galega e sobre a diversidade lingüística tería dous obxectivos fundamentais. Primeiro, facer unha mostra da situación actual da lingua galega e, por outra banda, axudar a sensibilizar e a informar fora de Galicia sobre esa realidade, vinculando esa realidade coa cuestión da diversidade lingüística e do plurilingüismo. A primeira parte que nos chamamos de introdución ao ámbito da comunicación, onde reproducimos algúns dos primeiros testemunhos escritos, introducimos o visitante nalgúns dos feitos máis relevantes que se produciron ao longo da historia do galego ata a actualidade. Tentamos tamén facer partícipe o visitante das linguas como realidades vivas, o galego como lingua viva, como lingua útil, como lingua que ten unha situación relativamente sólida dentro da realidade social e da sociedade galega actual. A idea era itinerala, evidentemente, non era facer un só sitio moito tempo, senón ir a diferentes lugares. A finais de setembro vai a Bruxelas, vai a Sevilla, vai a Bos Aires, en total 13 sitios que esperemos que nos dé a boa sorte. Cando un neno medrou moito, dicimos que xa é un home. Que toca un gaiteiro? Unha gaita. Ves como sabes? Voulles contar un conto. Cando Deus creou o mundo, o venres pola tarde, Adán e Eva puxeronse a mirar o que había, e quedaron desmoralizados vendo que os animais tiñan mellor olfato, máis volume, máis forza, máis velocidade, máis todo. E dixeron, non sei como imos sobrevivir, que todos son máis fortes que a nós e todos son listos como centellas. E nestas Deus díxolles, non vos preocupedes, home, porque a vos deivos a palabra que só vola dei a vos. A palabra vai vos permitir pensar, decir con precisión o que pensades, debater e inventar todo o que vos sexa necesario para facer todo mellor que os animais. Acabaredes correndo, voando e nadando a máis velocidade que a todos. A palabra é sagrada. Así que xa o saben, a palabra é sagrada, a palabra galega é sagrada, que non lle la quite ninguén nunca da boca.